Os orzamentos da Xunta para o vindeiro ano 2022 serán aprobados mañá no Parlamento. O BNG aproveitou a ocasión para criticar o escaso interese ou abandono que o goberno galego ten sumido os municipios das comarcas de Muros e Noia en materias como educación ou sanidade. Tamén denuncian a falla de partidas para o saneamento, obviando actuacións importantes nesta materia en municipios como Outes e Noia. Para este último, o BNG reclama a execución dun plan director, para o que os nacionalistas presentaron unha emenda de máis de 1,3 millóns de euros para a mellora da edar. A nós parecenos, ademais, sangrante que, mentres a Xunta acaba de deixar de executar, sin executar, fondos europeos para o saneamento do período 2014-2020, acaba de deixar sin executar alrededor de 115 millóns de euros, mentras tanto, haxa localidades como Noia ou como mesmo tamén como Outes que teñen gravísimas carencias en saneamento. Tamén denuncian a existencia de diversas partidas que xa aparecían reflectidas en orzamentos de anos anteriores, como é o caso da dedicada á mellora do abastecemento de auga de Noia, a do desdobramento do corredor Brión-Noia ou a do remate da rampla de Esteiro. Os nacionalistas critican tamén que continúan sen atenderse cuestións tan básicas como a creación dunha escola infantil pública en Noia e tamén en Outes. Parecenos bastante máis digno da prehistoria, e non da historia, que haxa cuestións como, por exemplo, as escolas infantís de Noia e de Outes sin facer a estas alturas. Nós incluímos en emendas unha de 300.000 euros e outra de 200.000 euros para estas dúas escolas infantil. Botan en falla tamén obras de mantemento nas estradas AC550 e na AC196, dous viais nos que, segundo eles, a falla de seguridade viaria é patente. O BNG presentou tamén unha partida superior ao 1 millón de euros para a execución do proxecto para a mellora da avenida de Fisterra, en Outes, que leva máis de 10 anos comprometida, e unha emenda por máis de 200.000 para o arranxo e mantemento da ponte de Ceilán. Outra das apostas prioritarias para o BNG vai dirixida á musealización das laudas gremiais de Noia. Nos queremos unha ampliación e unha mellora do Museo Avilés de Taramancos, precisamente para que poda ampliarse, para que poda recoller a exposición de máis laudas e convertir ese centro en un museo de interpretación da vila medieval e dos gremios. Os nacionalistas seguen mantendo o seu firme compromiso co modelo de recollida e tratamento de residuos da planta de Lousame, incluindo tamén unha partida de 500.000 euros para a compra dunha máquina volteadora.